Hola, buenas tardes a todos. Vamos a dar comienzo a la conferencia del Colegio de Minas del Noroeste. Y el nombre de esta conferencia é Execución de boaduras subacuáticas para a construción do emisario submarino Éder de Vigo. E o ponente é Juan Ricoi. Vale, moitas gracias. Bueno, eu veño en representación do Colexio Oficial de Enxeñeiros de Minas do Noroeste e o objetivo desta conferencia é visibilizar a presencia que teñen os enxeñeiros de Minas en ámbitos distintos da minería, en especial na obra pública, e como temos gran importancia en obras que son obras de referencia no noso entorno. Obras do AVE, calquera obra na que se empreguen explosivos ou calquera obra subterránea, ten que contar sempre con algún técnico de minas. Neste caso, a presentación versa sobre os proxectos de voladura que foron necesarios para a execución do emisario submarino na estación depuradora de augas residuais de Vigo. Non sei se coñecedes a obra, a estación depuradora de augas residuais, onde se tratan todos os efluentes procedentes do saneamento da cidade de Vigo e do seu entorno, tivo que ser ampliada. De feito, a obra aínda non se rematou, e se construiu unha estación depuradora moito máis grande, con capacidade para 800.000 habitantes equivalentes. Esta obra, a grandes rasgos, fora do que a depuradora e o tratamento de augas residuais, consta dun emisario submarino. Un emisario submarino que verte as augas xa tratadas no fondo da ría de Vigo. Entón, para a construción deste emisario submarino foi necesaria a construción de dous pozos verticais, un donde está a depuradora na zona de San Andrés de Comesaña, logo veremos nun vídeo e nos planos, e outro pozo, que este seguro que vos sona máis, no aparcamento de Samil, ao lado das pistas de tenis. Non sei se vos dades conta que ali durante un par de anos estuvo aquilo vallado. Ali se fixo un segundo pozo, e de aí é de onde parte o emisario submarino, que é un microtúnel, unha tubería, que parte desde a depuradora, pasa por Samil, polo aparcamento de Samil, por debaixo, e logo vai en túnel polo fondo do mar ata desembocar no fondo, a 500 metros da praia, e dali sae nunha tubería que vai pousada sobre o fondo mariño. Pois para a execución dese emisario submarino foi necesario facer voladuras, vale? Pois este proxecto, que é un proxecto real, como vos explico, contou con 3 redactores: Rubén Villar Lorenzo, alumno desta escola; Luis Álvarez Zaragoza, alumna da escola e profesora actualmente tamén; e, en menor medida, eu, que tamén son exalumno desta escola e que tamén estou como profesor asociado. Dividín a presentación en 8 partes, desde unha pequena introdución hasta o presuposto do que foi a execución das voladuras, vale? Entón, esta obra foi adxudicada a unha UTE, unha Unión Temporal de Empresas, formada por Dragados e Drace, que Drace foi a empresa redactora do proxecto constructivo e Dragados a empresa constructora que fixo a obra. Como había que facer voladuras, se precisaban os servicios de un enxeñeiro de minas, se contratou a Pedra Ingeniería como empresa proxectista, que foi a empresa encargada de redactar os proxectos de voladura para os pozos e os proxectos de voladura submarina para a salida do túnel no fondo do mar. Estes proxectos en que consistían, basicamente? Na definición de todos aqueles parámetros necesarios para a execución desas voaduras. Fundamentalmente, cálculo das cargas explosivas e secuencia de tiro, secuencia na que se disparan os barrenos, así como definir todas aquelas medidas de seguridade necesarias para a execución destas voladuras. Logo veremos unhas fotos
Esta voladura submarina, concretamente, se realizou no mes de xuño, co cual hubo que desalosar a praia de Samil. Era unha das exigencias da administración. Legislación de aplicación, basicamente, a Instrucción Técnica Complementaria DEF 301 de explosivos e voaduras especiais. Todas estas voaduras serán especiais, as submarinas sempre son especiais, e aquelas voaduras que se realizan en núcleos urbanos, por a súa proximidade a edificacións, pois tamén son consideradas voladuras especiais. En canto á afección destas voladuras a infraestructuras e edificacións cercanas, pois é de aplicación a norma UNE 22381 do 93, que é a que regula os niveles de vibracións que son admisibles para que estas voladuras non danen as edificacións e infraestructuras circundantes. O proxecto, unha vez redactado, ten que ser presentado ante a autoridade mineira, quen deberá aprobalo ou facer aqueles requerimentos que estime oportunos se, na súa opinión, pois carece de algo ese proxecto. Ademais, o proxecto, previa autorización de Minas, sirve para que sea suministrado explosivo. Como vos imaginaredes, os explosivos non se venden en ferreterías. Entón, para poder ser suministrados, quen autoriza este suministro é a subdelegación do goberno, precisa dun proxecto que explique en que se van a en que se van a empregar, para que e como. E dai que Minas tamén teña que autorizar ese proxecto. Bueno, vamos a ver aquí un pequeno vídeo en que consistía a obra en sí, máis ou menos. Como vedes, isto sería a praia de Samil, e o emisario submarino é unha tubería que parte desde onde está a estación depuradora en San Andrés, unha inca subterránea ata un segundo pozo, o que denominaremos Arqueta de Samil, que está no parking de Samil, ao lado das pistas de tenis, e dai parte outra inca submarina que vai por debaixo do fondo marino e que sale a uns 500 metros en frente da praia de Samil para continuar a partir de aquí con unha tubería de polietileno de 2 metros de diámetro aproximadamente para verter finalmente nun difusor no centro da ría de Vigo. Esta tubería de polietileno vai pousada directamente sobre o fondo marino. Isto é o que denominaremos Arqueta de Samil, o pozo que se fixo no parking de Samil. Inicialmente, antes de escavar o pozo, o que se fai é unha pantalla de micropilotes de formigón armado que se hincan no terreno para logo proceder á excavación. A excavación estaba proxectada parte por medios mecánicos, parte por voladura. Entón, o material tiña que ser sacado con grúa. O sea, como se mira aí, unha retroexcavadora se vai sacar unha grúa, vai excavando o material o bota nun contenedor, e o contenedor cos escombros é izado por un puente grúa, co cual o proceso construtivo era bastante lento pola propia mecánica. Logo se introducía unha tuneladora para facer unha inca subterránea, a tuneladora que consiste basicamente nunha cabeza que rota e por fricción vai perforando o terreo e se lle van engadindo módulos detrás hasta completar un túnel que queda excavado e revestido. Este túnel que fai a tuneladora sale no fondo do mar, pero para preparar a zona onde ten que desembocar este túnel era necesario facer unha trincheira por medio dunha voadura submarina. Entón, se procede á perforación dos barrenos necesarios, o disparo da voladura, e logo, posteriormente, pois, un equipo draga o material xa voado. Vedes, o que
o que trata de facer a boadura submarina é preparar esta cara de aquí, facer un talud, unha cara plana, para que a tuneladora salira de forma adecuada ao fondo do mar. A partir de aí, iría unha tubería de polietileno directamente pousada sobre o fondo marino. De aquí para a esquerda se discurre unha tubería, o sea, un túnel. Bueno, xa sabemos onde estaba, ¿no? Estábamos en Samil. Aquí están as instalacións da depuradora. Este é o primeiro pozo, a estación de bombeo, que se chama. Este é o segundo pozo, a Arqueta de Samil. Están conectados por un túnel e desde Samil sale outro túnel ou unha prolongación do túnel existente hasta uns 500 metros en frente da praia de Samil. Esta é a praia de Samil. E daqui o resto da tubería hacia o centro da ría de Vigo. Este é o estado do túnel antes de comenzar a súa excavación. Como vedes, ten a pantalla de micropilotes xa feita. Este é o segundo pozo que estaba un pouco máis retrasado. Estas son as máquinas para facer as perforacións onde logo se van a alosar os micropilotes. E que tipo de xeoloxía nos poderíamos encontrar ali? Bueno, basicamente rocha granítica cuberta de sedimentos, depósitos sedimentarios formados pola acción das corrientes mariñas, non? A zona, estamos falando de que a actuación é na desembocadura do río Lagares, no entorno de Samil. Estes granitos teñen unha densidade aproximada de 2,75 toneladas por metro cúbico e a velocidade de propagación, a velocidade sísmica, de 5.000 a 6.200 metros por segundo. Por que é importante este detalle? Bueno, a velocidade de propagación sísmica na roca vai a ter gran importancia no grado de afección das vibracións ás edificacións, de maneira que aquelas rocas que propagan ben as ondas sísmicas a maior velocidade permiten cargas de voladuras máis altas. Van a presentar menores niveles de vibracións. Bueno, entón vamos a empezar co que foron as voaduras nos pozos. Como dixemos, tiñamos dous pozos. Pozo 1 é a Arqueta de Samil, con 11 metros de diámetro, 17 metros de profundidade e a partir do metro 9,5 pois a excavación se realizaría en roca hasta os 17 metros, que supón 7,5 metros de excavación en roca nunha sección de aproximadamente 100 metros cuadrados. Un círculo de diámetro 11 metros pois nos dá unha sección aproximada de 100 metros cuadrados. Volumen a extraer, pois máis de 700 metros cúbicos. Se proxecta facer boaduras cun pase de 2,5 metros. Que quere dicir un pase de 2,5 metros? É o avance que vai a ter cada voladura. Eu en cada voladura vou a quitar unha rebanada de 2,5 metros nese pozo. O pozo número 2, o que está situado nas inmediacións da estación depuradora, que se denomina cámara de carga, pois é un pouco máis pequeno, ten un diámetro un pouco menor, tamén un pouco menos profundo, e tamén presenta menos roca a voar, en torno aos 275 metros cúbicos. Para a perforación dos barrenos, se empregou unha perforadora normal, unha perforadora das que se ven en calquera obra pública. E os barrenos se perforan en dous diámetros distintos, logo veremos por qué. Diámetros de 51 milímetros para os barrenos de carga e diámetros de 110 milímetros para os barrenos de expansión, os que se fan no cuele. Que o cuele? E que distintas zonas definimos na voladura? Bueno,
Esta é un pequeno esquema do que sería o pozo en planta, visto desde arriba. Temos a zona de cuele contra cuele, que é fundamental porque a principal diferencia dunha voladura confinada, como sería unha voladura nun túnel ou unha voladura nun pozo deste tipo, que ainda é máis confinada, é que non existen caras libres. Un dos parámetros fundamentais para calquera voladura sempre é que exista unha cara libre, un talud. Por qué? Porque, contrariamente ao que podamos pensar, os explosivos non fragmentan a roca por compresión, senón que a fragmentan por tracción, rotura a tracción. E a resistencia á compresión das rocas é moito maior que a resistencia á tracción. Por tanto, costa moito menos romper unha roca a tracción que a compresión. Para que vos hagades unha idea, se unha roca a súa resistencia a compresión é de 100 megapascales, pois a resistencia a tracción é un orden de magnitud menor, sería de 10 megapascales. O que fai unha cara libre nunha voladura cando detona o explosivo, o que produce en primeira instancia é unha onda de presión. Unha onda de presión que atravesa o macizo rocoso, comprimindo a roca, e cando atopa unha cara libre, polo fenómeno de reflexión e refracción, o cambiar de un medio, o medio rocoso, a outro medio distinto, o aire, calquera onda vai experimentar refracción e reflexión. Entón, ese talud, esa cara libre, vai facer que esa onda de presión veña de volta, de forma que o macizo rocoso vai estar sometido a un procedimento de compresión por un lado, da onda según vai avanzando, esa mesma onda, ao chegar a cara libre, rebota, co cual se cruza coa onda que vai no outro sentido e fai que a rocha traballe a tracción e se produce a rotura, moito máis fácil. Eso, cando falamos de voladuras de desmonte, en voladuras de producción en canteiras, onde temos grandes taludes, grandes caras libres. Que problema hai aquí? Aquí non hai cara libre, de aí a importancia do cuele. O cuele o que fai é iniciar a voladura e dotar de cara libre a esta zona onde inicialmente non hai cara libre. Ao redor do cuele estarían os barrenos de destroza, que son aqueles barrenos normales, por dicirlo así, que o seu objetivo é alosar explosivo para fragmentar a roca. Despois, cerca do que serían as paredes do pozo, nos atopamos coa unha fila amortiguada. Unha fila amortiguada é unha fila de barrenos cunha carga menor carga explosiva que os barrenos de destroza. Para que? Pois para non dañar as paredes do pozo. Por último, atoparíamos unha fila de barrenos vacíos, sen carga, que o que fan é darlle ese contorno ao pozo, por decirlo dunha maneira, perfilar as paredes do pozo. Entón, como se deseñou o cuele para esta voladura? Bueno, un barreno central cargado, con diámetro 51 milímetros, rodeado de 4 barrenos sin carga de diámetro maior, 110. Estes barrenos sin carga, os barrenos de expansión, son os que funcionan como caras libres, donde van rebotar as ondas de presión xenerada pola carga deste primeiro barreno, que é o primeiro barreno en ser disparado. Unha vez que sale este primeiro barreno, irán salindo consecutivamente todos os barrenos do redor, en principio en secuencia diametralmente oposta. Así o cuele e o contracuele. Entón, así se vai facendo sitio para que logo poda salir o resto da voladura. Bueno, os parámetros da voladura de destroza, bueno, unha altura de banco que chamábamos antes pase de 2,5 metros, unha separación entre filas de barrenos de 90 centímetros, un espaciamento, é dicir, a distancia entre barrenos consecutivos da mesma fila de tamén 95 centímetros aproximadamente,
unha sobreperforación de 36 centímetros, co cual o barreno, a longitude total de cada barreno é de 2,86 metros. Vale? O barreno sempre ten que medir máis que o pase que queremos avanzar. Vale? Cando eu quero, como neste caso podedes ver, un pase de 2,5 metros, pois teño que facer unha pequena sobreperforación para asegurar que a miña voladura vai arrancar 2,5 metros. Vale? Bueno, nos salía unha longitude de carga de 1,9 metros, co que nos queda un retacado espacio desde o último cartucho que se introduce do barreno hasta a superficie. Por que é importante o retacado? Se eu non retaco un barreno, que pasa? Que gran parte da enerxía dese explosivo vai salir pola boca do barreno, co cual non vamos a conseguir fragmentar a roca. Vale? Retacados cortos provocan o que se chama bocazo. Dar bocazo é cando a enerxía dun explosivo sale pola boca do barreno. Bueno, nos barrenos de destroza imos a cargalos con 2,5 kilogramos de explosivo encartuchado en cartuchos de 35 milímetros de diámetro. Total, tiñamos 80 barrenos de destroza. Para a fila amortiguada, como expliquei antes, a carga se reduce, co obxectivo de non dañar as paredes do pozo. Vale? E reducimos a carga a metade. 1,25 kilogramos de explosivo, en este caso en cartuchos de 25 milímetros de diámetro. Temos para o pozo número 1 53 barrenos, para o 2 51, e de contando, se aquí tiñamos 80 máis 53, pois imos polos 133 barrenos cargados con explosivo. A perforación en línea, como dixen antes, pois o obxectivo é unha circunferencia de barrenos que trata de perfilar a cara do pozo. Vale? Barrenos sin carga, separados entre sí tan solo 20 centímetros, que van a facilitar que o perímetro do pozo corte a través desta línea de barrenos. E aquí tedes un esquema en planta da secuencia de tiro. A secuencia de tiro é o orden no que van salindo os barrenos. Vale? Neste caso, tiñamos sobre 135 barrenos cargados, que van salindo cun retraso pois entre 17 e 25 milisegundos. A carga operante, que é a carga de explosivo que sale nun intervalo menor de 8 milisegundos, era de 2,5 kilos, é dicir, sale un barreno de cada vez, co cual a voladura, pois, se multiplicamos os 135 barrenos por un retardo medio de 25 milisegundos, pois pode durar en torno a 2-3 segundos. Este sería o esquema de tiro para o pozo número 2, idéntico, vale? A voladura empeza, como dixemos, no barreno central, e dai se vai espallando no cuele contra cuele de forma diametralmente oposta, e logo en espiral nos barrenos de destroza. Para que? Pois para facilitar principalmente a conexión. Se temos que conectar 130 barrenos, é lioso, co cual todo o que podamos favorecer esa conexión pois nos vai a beneficiar. Esta é unha reconstrucción en 3D. Isto sería un pozo no que xa fixemos un pase, e vemos aquí en verde os barrenos do cuele contra cuele, en vermello os barrenos de expansión, sin carga, e en todo o perímetro os barrenos tamén sin carga, a perforación alineada para perfilar as paredes do pozo. Aquí vades a ver como é a secuencia de disparo, como van salindo agora en espiral todos os barrenos de destroza. Non é en tempo real. Vale, vemos outra vez porque non vemos como sale o cuele. Aquí os barrenos salen diametralmente opostos, e a partir de aí en espiral.
Bueno, que tipo de explosivos se debe empregar aquí? Aquí hai un factor limitante que é o confinamento da voladura, polo cual vamos a necesitar o tipo de explosivo máis potente, vale? O que chamamos dinamitas, o que sería goma 2, o nome comercial, Eurodin neste caso. Aquí en Galicia comercializan principalmente dous fabricantes de explosivos, que son Maxan, o que era antiguamente Unión Española de Explosivos, e Orica, que son os que patrocinan un equipo ciclista, que é unha empresa australiana. Neste caso, se empregaron explosivos Orica, e se empregaron as dinamitas por ser os explosivos máis potentes, vale? Porque estamos nun espacio confinado. Que accesorios necesitamos? Bueno, pois un explosor, que é o equipo encargado de dar esa enerxía inicial necesaria para disparar o primeiro detonador. Detonadores non eléctricos, hoxe en día son os que máis se usan. Antes os detonadores eran eléctricos. O problema dos detonadores eléctricos é que son sensibles a corrientes parasitas ou corrientes campos eléctricos que nos podamos atopar, incluso radiofrecuencias como os teléfonos móviles, eran menos seguros. De aí se dá o paso aos detonadores non eléctricos, que teñen unha conexión moito máis sencilla e son moito máis seguros. Vale? Aínda así, para iniciar unha voladura, sempre se inicia con un detonador eléctrico. Un detonador eléctrico inicia a liña de tiro e dai xa todos os demais detonadores son non eléctricos. Bueno, hasta aí as voladuras dos pozos. Todo moi bonito, todo moi ben proxectado, todo perfecto, pero temos un problema. Os proxectos hai que presentalos á administración para que os aprobe. E a administración, os tempos que manexa a administración non son os tempos que manexan as obras. Neste caso, non se chegou a facer ningunha voladura, porque se estaba tardando en conseguir a autorización dos proxectos, co cual a empresa constructora optou por facer os pozos, para non retrasar máis a obra, con martillo picador, con martillo picador, o que ralentizou e encareceu moito máis a obra. Vale. Coa voladura submarina hubo máis sorte. Entón, vamos a ver, como vimos antes, os pozos estaban conectados entre sí por un microtúnel. O pozo de Samil é de onde parte este microtúnel hacia o fondo do mar. Entón, se non había pozo, non se podía facer o microtúnel. Daí que a empresa constructora decidise non esperar máis e acometer a excavación do pozo sen o uso de explosivos. Bueno, a función da voladura submarina era preparar esta cara para a salida da tuneladora e preparar o terreno, o fondo marino, para que ese microtúnel saíse en plano. Se planteaba entón unha voladura en trinchera de 38 metros de longo e 6,5 metros de alto, e unha altura de banco de 0 a 3 metros. O volumen de roca a extraer era aproximadamente 450 metros cúbicos, máis 2 metros cúbicos de sedimentos de recubrimento sobre a roca. A profundidade media a que se tuvo que traballar foi de 11 metros. 11 metros de lámina de auga tiñamos. A perforación se fai desde unha pontona. Unha pontona con 2 mástiles de perforación, e non foi necesario facer un dragado previo dos sedimentos que había sobre a rocha. O propio método de perforación permite atravesar eses sedimentos e dai perforan o barreno na roca e deixa un tubo desde o fondo do barreno ata a parte superior dos sedimentos,
co cual non é necesario retiralos. Logo, para a carga do explosivo neses barrenos, pois simplemente os buceadores o que facían era introducir os cartuchos a través dese tubo, desa camisa. Aquí vemos un perfil longitudinal, máis unha vista en planta, do que era esa zansa. Esa zansa que empezaba, digamos, en cota cero e tiña unha altura máxima de 3 metros. A perforación se dividiron os barrenos en 6 tipos. En función da altura de banco e da sobreperforación, pois se realizaron barrenos de 3,72 metros, de 3,23, 2,75, hasta barrenos de 1,30, que eran os máis curtos. Bueno, aquí este cuadro resumen cos parámetros da voladura. Nas voladuras submarinas teñen unha peculiaridade. Bueno, teñen varias peculiaridades, pero entre elas, as voladuras submarinas, o retacado dos barrenos o fai a propia auga, co cual non se deben facer nunca voladuras submarinas coa marea baixa, salvo que estemos facendo voladuras submarinas a gran profundidade, non? Entón, dá igual que esta marea baixa que alta, porque sempre temos unha columna de auga por encima grande. Entón, bueno, o que vemos aquí, isto da altura de auga equivalente é a columna de auga que deberíamos ter sobre o barreno para asegurar o seu correcto retacado, vale? Para aqueles barrenos nos bancos de 3 metros, pois necesitaríamos ter unha columna de auga de máis de 8 metros. Neste caso non era problema, porque, como dixemos antes, a columna de auga media era de 11 metros, co cual non importaba facer as voladuras en pleamar ou en baixamar. Consumo específico que antes non o mencionei. Consumo específico é un parámetro fundamental. O consumo específico é os kilogramos de explosivo que necesito para voar 1 metro cúbico de roca. Como os imaginaredes, canto máis confinada este a voladura, maior vai a ser o consumo específico, maior peso de explosivo necesitarei, maior cantidade, para voar 1 metro cúbico de roca. Tanto nos pozos como na voladura submarina, o consumo específico rondaba entre 1,25 kilos por metro cúbico e 1,40 ou 1,50 kilos por metro cúbico. Bueno, nesta voladura submarina se plantearon 4 filas de barrenos, separadas entre sí 1,44 do orden de 1,40 metro e con un espaciamento entre barrenos da mesma fila tamén era unha malla cuadrada prácticamente, en torno a 1,40 metro. Este é o esquema. As voladuras subacuáticas, bueno, pois como vos imaginaredes, a execución é moito máis laboriosa, porque estamos traballando nun medio hostil, por así dicilo. Ao modo de conectalas, bueno, partimos dunha línea de tiro que sale de unha embarcación donde se atopa o explosor hasta unha boia donde se atopa o detonador eléctrico que inicia a voadura. A partir de aí, os cables de conexión con detonadores non eléctricos que van ao fondo de cada barreno. Esta, vamos a poñer outra vez, sería a secuencia de voladura, a secuencia de tiro da voladura submarina. Neste caso, os barrenos salían de 2 en 2. Salen primeiro os 2 centrales, segundos os 2 de cada flanco. E así avanzan desde o principio hasta o final. Esta é unha reconstrucción 3D do que sería a perforación que se fixo e a trincheira que se executou. Aquí salía a tuneladora en vermello, o microtúnel, e a partir de aí o azul sería unha tubería plástica, a fin de contas. Bueno, o tipo de explosivo que se empregou aquí foi o mesmo, dinamitas, e o tipo de detonadores, pois tamén. Existe aquí unha paradoxa, se dá aquí, a legislación de aplicación é antigua,
co cual os avances tecnolóxicos en voladuras non están contemplados na legislación que é de aplicación. Para as voladuras submarinas, en teoría, é obrigatorio o emprego na línea de tiro de cordón detonante, o que complica moito, falla máis, porque o cordón detonante en presencia de presión pode non detonar, co cual dá lugar a fallos, pero, sin embargo, indo pola norma, digamos, non poderíamos empregar detonadores non eléctricos nin conectores non eléctricos en voladuras submarinas. Habería que actualizar a legislación, pero aínda non se fixo. Que servicios estaban afectados nestas voladuras? Bueno, xa vos imaginades, o entorno de Samil, fundamentalmente. Entón, para proteger estas infraestructuras, estas edificacións circundantes, é de aplicación a norma UNE 22381. Parámetros fundamentales nesta norma a considerar, pois a carga operante, neste caso a carga operante máxima era sempre 2,5 kg, e a velocidade de propagación sísmica da roca, maior de 5.000 metros por segundo. No pozo de Samil, pois temos todo o paseo de Samil, as pistas de tenis están ao lado, a propia praia de Samil, todas as redes de abastecemento de auga, de saneamento, media tensión, baixa tensión, redes telefónicas, todo isto non debería verse afectado polas voladuras. Entón, que hai que facer? Bueno, ten en conta a que distancia nos atopamos de cada unha destas infraestructuras. Neste caso, a infraestructura máis cercana era a rede de abastecemento de auga que pasaba a 21 metros da voadura. Bueno, pois na norma UNE ten esta gráfica onde entramos coa distancia á estrutura máis cercana e coa carga operante corrixida. Corrixida en base a que? En base ás estruturas que hai que proteger. Se distinguen tres grupos de estruturas, grupo 1, 2 e 3. Grupo 1 son aquelas estruturas robustas, como poden ser as canalizacións, naves industriais, muros. Tipo 2, o que serían vivendas, edificios de oficinas. E tipo 3, pois aqueles bens do patrimonio cultural, igrexas, ermidas, edificacións especialmente antiguas que están catalogadas como bens patrimoniales. A muralla de Lugo sería unha estrutura tipo 3. Entón, a carga operante se corrixe en función do tipo de estrutura. Para este caso, decíamos que a estrutura máis cercana era unha canalización, e unha estrutura tipo 1. De aí que aquí, en vez de entrar con 2,5 kilos, que era a carga operante, bueno, existen unhas fórmulas de corrección e nos queda a carga correxida, en vez de 2,5, sería 0,28 kilogramos. Esta gráfica distingue tres zonas: zona de proxecto tipo, zona de control e zona de estudio preliminar. A voladura proxectada caía dentro da zona de proxecto tipo, a que está por debaixo da liña azul. Que quere dicir proxecto tipo? Se eu plantexo un proxecto onde o meu nivel de vibracións vai estar por debaixo da liña azul, en teoría non debería facer ningún control de vibracións. Que pasa? Donde hai voladuras hai problemas cos veciños, vale? Sempre, sempre, sempre. Entón, a norma UNE, a nós como proxectistas e como executores das voaduras, nos vai a servir para defendernos ante unha reclamación por grietas ou fisuras nunha vivenda, por exemplo. Que fai a administración? Aínda que o teu proxecto caia na zona de proxecto tipo, que non estarías obrigado a poñer sismógrafo, a administración, por curarse en salud, e as propias empresas hoxe en día, porque te evitas problemas, colocas sismógrafos. O sismógrafo o que vai é a medir o nivel de vibracións transmitidas ao terreno. Ti, se tes unha casa cercana, porás o sismógrafo ao lado da casa. Fas a voladura, o sismógrafo lee e vas a, se todo está ben,
vai dar que os teus niveles de vibracións cadran dentro desta zona, co cual, se aparecen fisuras, non deberían ser achacables ás voladuras. Pode haber defectos constructivos, porque o teu nivel de vibracións, digamos, está dentro do que che permite a normativa. Se o teu proxecto, a tua voladura, cae por dentro desta zona, bueno, xa terías que poñer sismógrafo. E se cae por dentro desta zona, terías que facer estudios preliminares sísmicos para ver como sería a propagación das ondas sísmicas nese entorno. Vale, normalmente, cando se proxecta, se fai que se calculan as voladuras para caer sobre esta zona, vale? Sobre a zona de proxecto tipo. No pozo número 2, o que está nas inmediacións da estación depuradora, bueno, había vivendas máis cercanas. A máis cercana era esta de aquí, a 38 metros. Non? Aquí vedes que xa falamos de estrutura tipo 2, a máis cercana, pois 10, 20, 30, 38 metros. A carga corresida para estas estruturas tipo 2, pois en vez de 2,5 kilos é 1 kilogramo, e seguiríamos tamén estando dentro da zona de control. Bueno, que máis medidas protectoras se planteaban? Pois cubrir o pozo con lonas no momento do disparo, balizar e delimitar un perímetro de seguridade para que non accedesen persoas por posibles proxeccións, e cortar o tráfico da avenida de Samil. Como vos dicen, isto non se chegou a facer. En canto á voladura submarina, bueno, estaba aproximadamente a uns 500 metros do paseo e uns 400 metros da area, da praia. Se procedeu a desalosar a praia. A voladura foi ás 7 da tarde, era un día, como vedes, soleado, e a policía xa empezou desde o mediodía a desalosar a zona. Aí vedes, isto é a praia de Samil, vista hacia o este e vista hacia o oeste. Vale, hubo que coordinar pois a distintos organismos, ¿no? Protección Civil, Policía Local, Autoridade Portuaria de Vigo, porque non só era evacuar a praia, tamén había que controlar o acceso de embarcacións á zona da voladura. Aí vedes, este sería o barco donde estaba o... Bueno, non me sabe agora. Bueno, desde donde se iniciaba a voladura, e había un barco patrullando, controlando que non existisen nin ballenistas nin embarcacións. A distancia de seguridade en voladura submarina, nesta voladura, porque depende da carga explosiva, pois para embarcacións era de 300 metros e para os bañistas de 500 metros. Vale? Se algunha vez vos pilla unha voladura dándovos un baño, fundamental intentar sacar a maior parte posible do corpo fora da auga, como fan os porteiros de waterpolo, da cintura para arriba. E como medida de seguridade, pero que se planteou, pero finalmente non se fixo, bueno, crear unha barreira de burbullas coa instalación dunha tubería subacuática de aire perforada para cortar a transmisión de onda de presión pola auga. Pero isto non foi necesario porque realmente a praia de Samil estaba moi lonxe, non había bañistas. Por último, bueno, os presupostos para cada voladura do Pozo 1, que eran 3 voladuras en total, porque eran 7,5 metros de profundidade a voar, pois 5.300 euros por 3 voladuras, nos poñíamos en 15.000, casi 16.000 euros. Para o Pozo 2, solo era unha voladura, 5.200 euros, e para a voladura submarina, que tamén foi unha soa voadura, pois tamén en torno aos 5.300 euros. As partidas máis importantes sempre son a perforación e o explosivo. O presupuesto total para o conxunto de voladuras pois ascendía a uns 41.000 euros aproximadamente. E aquí
tedes un vídeo coa voladura submarina. Sí, pues, vaya unha hostia. ¿Y ahora con qué pitamos? E nada máis, con isto por finalizada a presentación.